Aínda co eco da visita de León XIV, lembramos o protagonismo de Francisco nestes 5 anos de No Foco. Despedímolo cun programa enteiro, era abril de 2025. No hay amor abstracto, no existe. El amor platónico está en órbita, no está en la realidad. El amor concreto, ese que se ensucia las manos. Outra voz protagonista, a da raíña. Neste tempo de No Foco puidemos contar o momento de facer 10 anos de reinado, 50 anos de muller. Como pasou de informar dos premios Príncipe de Asturias a entrar na cerimonia con paso real, e sen ter sangue azul, como sucedeu con algunha outra esposa de monarcas españois. Boda en 2004, reinado dende 2014, e ela sempre atrás, ao lado, a consorte, a plebea, a raíña que aposta por marcar un perfil propio na casa e no mundo polo século XXI adiante. La sociedad necesita confiar en sus científicos. 50 anos de muller entre Leticia e Dona Leticia. Nos Premios Nacionais de Cultura, moito acento galego nos últimos anos. Un exemplo, Ismael Ramos. Con el celebramos algún Día Mundial da Poesía. A poesía é memoria. A poesía é música. A poesía ten esta facultade de interromper o pensamento, de interrompelo absolutamente todo. En este 2026 converteríase cun texto originalmente escrito en galego no primeiro español da historia en gañar o Henry, un dos premios de relato máis prestixiosos do mundo que levaron William Faulkner ou Truman Capote. E falamos doutros grandes recoñecementos internacionais, dende o logro do premio do xurado en Cannes o éxito que foron as candidaturas aos Óscar. A aventura americana é un chanzo máis no exitoso camiño que Laxe está percorrendo con Sirat. O filme de Oliver é candidato na categoría de mellor película internacional e na de mellor son. Unha reflexión sobre a morte, unha experiencia inmersiva e radical que desafía as convencións narrativas. Sirat é unha película pouco académica e estamos falando da academia. E quinto personaxe destes 5 anos de No Foco. Nun peirao, Marta Ortega uniu a moda, a fotografía e a Coruña. 1, 2, 3. E a número 4. Me gustaría destacar el telón que tengo justo detrás. Es el telón con el que siempre viajaba Irving Penn para sus retratos. Fondo neutro para que só destacara a figura retratada. Outra das historias da arte que agora podemos ler neste silo convertido en librería. Outro espazo da Fundación Marta Ortega Pérez que cae con elegancia. Como a Marlene Dietrich. Anos despois deste retrato diría ela nunha película: nunca me desmaio porque non estou segura de caer con elegancia. Irving Penn é unha garantía. E seguirían David Bailey, Annie Leibovitz e dende este mesmo sábado as dúbidas de Paolo Roversi. A historia continúa, haberá que seguir contándoa.